O conflito entre comuneiros e gandeiros a raíz dos problemas ocasionados polo gando mostrenco nas propiedades é un conflito histórico existente na Serra do Barbanza, que agora volve a poñerse de actualidade. A comunidade de Montes de Santa Cruz de Lesón, na Pobra, denuncia os estragos ocasionados polos cabalos e as vacas soltas en varias das súas plantacións, na Curota. Segundo eles, existe unha clara intencionalidade en danar as súas repoboacións forestais, nas que colaboraron ademais varios colexios da zona, e que supoñen un importante gasto para a comunidade. Encontramos o peche que protexe estas reforestacións acabado, arruinado, arrasado, e con gando, especialmente gando cabalar, no seu interior, acabando, comendo, arrasando con as plantas que aquí se colocaron. Aínda quedan restos, aínda que agora o que aquí se ve é un peche xa rectificado, volvendo a gastar cartos e de novo protexendo as plantacións, aínda quedan restos daquelas malas intencións donde os alambres picados, as varillas de 22 milímetros dobladas e a malla cinexética, como podedes ver en algún destes lugares, deitada no chan, indican que hai unha mala intención, que é unha intencionalidade de arrasar e de acabar con este tipo de actividades. Dende a comunidade de Montes de Santa Cruz, que xa presentou denuncias no Servizo de Protección da Natureza da Garda Civil, critican a inacción das administracións con competencias na materia, nomeadamente a Xunta de Galicia e o Concello, as que lle piden que tomen cartas no asunto, xa que non é a primeira vez que se producen. Tamén reclamamos a atención e a responsabilidade asumidas polas administracións. Hai administracións, desde a Xunta de Galicia co medio rural, posiblemente distritos, o Concello dende logo, que teñen que tomar medidas para evitar que isto suceda. E iso podese evitar precisamente obligando a que o gando se identificado, que non poida haber gando solto no monte que non se saiba de quen é e que non haya responsabilidades, por tanto, asumidas polos danos que este gando libre, que é desexable que exista e que se dea, pero non que sea en contra da reforestación destes montes e destes terreos. Con seguridade o conflito acabará chegando aos tribunais, que deberá determinar finalmente quen é o responsable destes danos. Con esta denuncia, o obxectivo de acadar un aproveitamento ordenado dos montes, compatibilizando os usos forestais coa actividade gandeira, parece lonxe e volve a enquistarse.